Chámome Loli e en R traballo no departamento de posvenda empresas. En R levo 17 anos e desos 17 case a totalidade neste departamento. Dende Posvenda Empresa facemos unha, digamos, labor directa co cliente, somos os seus facilitadores, non? Entre comillas, cando teñen algún problema, non? De xeito que nós o que intentamos é axilizar e mover ese tema dentro da empresa, e mantelo informado. De xeito xa máis indirecto, participamos no proceso tanto de definición de políticas de atención ao cliente, control desas políticas, detección de problemas que poida haber nos servizos que prestamos aos clientes de empresa, establecer plans de acción para corrixilos, definición e seguimento de acordos de servizo cos nosos grandes clientes. En líneas xenerais, ese é o noso traballo diario. Traballamos de xeito directo no departamento 7 persoas, despois o resto da empresa ou case toda a empresa, lóxicamente, pois traballa en procesos que tamén teñen relación coa posvenda do cliente. Como a misión do noso departamento é, lóxicamente, a satisfacción do cliente cos servicios que lle prestamos. O bo servicio que lle prestamos é unha barreira de salida pois a hora de plantexar irse con outro operador. Como, lóxicamente, os clientes nos chaman ou acuden a nós, no, nun momento máis doloroso, pois o primeiro feedback non é o máis positivo, non? É o momento no que temos que remangarnos, poñernos a traballar para solucionarlle canto antes o problema, pero sí é certo que ao final, cando reconduces as situacións, cando estabilizas os servizos, non? Cando o consegues que o cliente este tranquilo coa solución que lle prestamos, pois sí que soen recoñecer o noso traballo, non? Quizáis de todos estes anos hai unha frase que nos dixo unha vez un cliente de gran cuenta que nos describía dicindo que era un operador moi artesano, non? Estábamos moi cerca do cliente, que nos adaptábamos e que éramos moi flexibles o que o cliente quería, non? E que con iso íbamos construindo, digamos, unha solución pois feita a medida para o cliente e de alta calidade. Unha frase ou un adxetivo que describe bastante ben un pouco o que queremos facer dende aquí.